E que ten a ameixa de Carril de especial? Por que é tan saborosa? Pois será o terreno de O río, miña reina, o río. O río, porque todo o mundo ven a comprar aquí, é o río daqui, porque hai a da Arcade, hai a de outros sitios, pero como a daqui ningún é. Me cache no demo. Esta ameixa está riquísima. Depois as salsas que lle fan, me cache. Lame os dedos. Esas potiñas están cheas. Tiñas tan cheas, agora están apajadas porque estamos esperando que veña a xente, temos que volvelas a quentar, que xa nos enfriaron, pero xa están cociñadas, xa temos cociñadas, tanto unha como a outra, este é un lujo. Este é un lujo. Mira pa aquí. Ti mira pa aquí, xa só o cheiriño este. A verdad que isto ule... Este é un lujo, miña reina, proba. Proba. Eu por probar, por non dicir que non probo, que eu por comer non é... Isto sabe a gloria. O que pasa que agora está frío, e isto quentiño, o seu cachiño de pan, esa solsiña, pa parnela que dá justo. Está boísima. Está boísima, verdad? Fa moito traballo, No, que va? O encenderlle aquí, xa botarlle a salsa, xa temos feita que está ali o señor Pepe, que traballa nela que dá justo. E o salseiro? Está o salseiro. Collo, bañar unha cucharada. E 5 é un poquillo máis. Bueno, 5 é un pouco. 5 é un pouco. Ahora, a fariña. Este que é un poquillo máis, para que espese a pimento dulce. 1, 2 e 3. Para que non pique moito. Así. Ahora revolver. E listo para a terceira. Ou seja, que nos acaba de dar o segredo da salsa das ameixas de Carril. Pois, o secreto eu, son moitos anos que estou aquí, e sempre fago mismo. Que sale ben. E agora que veña a xente.